Atrás, as melloras nas prestacións, as melloras na prestación social, os mecanismos que permitan proteger as vítimas, e obviamente depende tamén do goberno orzamento que se adica a todo isto. Así que créanme, señorías, se afirmo aquí mesmo que as denuncias que faga da situación ou que fagamos dende esta tribuna da situación da violencia non son un arma para o combate político, para votar en riba, neste caso do Partido Popular, que o que goberna o incremento da violencia. Non falamos de nada diso. Seguramente non están a súa man rematar directamente con esa violencia. Sin embargo, si son responsables de non empeorar a situación, de atacar as causas, de ser radicais no etimolóxico, de acudir ás causas que producen a violencia de xénero e intentalo, polo menos intentar diminuílo. Son responsables, polo tanto, de non facer todo o posible. A contrarreforma educativa, os problemas na xustiza, o recorte en educación, sanidade, xustiza, servizos sociais, fan do discurso manido que moitas veces se emprega de imos a loitar contra esta lacra, un discurso baleiro. E por iso fracasa o goberno e fracasaron tamén outros antes. Non sei se tamén este Parlamento, levamos 2 anos coa Comisión Non Permanente de Igualdade para a Loita contra a Violencia de Xénero, houve un plan de traballo, a verdade, que bastante amplo, moi bo, tivemos comparecencias magníficas, mas o goberno, sin embargo, non foi quen de tomar nota dos mínimos aspectos que se solicitaban por parte das comparecentes. Eu moito me temo, o galla me equivoque, que rematemos o tempo da legislatura, fagamos incluso o ditame e o traballo quedará guardado nunha gaveta do goberno. É desesperanzador, yo digo sinceramente, porque hai cousas tan sinxelas como a que eso se propón que saliron en múltiples ocasións nesa comisión, non só na comisión de igualdade. Eu creo que se trasladou de maneira activa e de maneira pasiva por todos os medios e as formas. O debatimos tamén na Comisión Quinta e incluso se trasladou de maneira pública e de maneira privada á Secretaría de Igualdade, que existía un problema coas pagamentos do salario da liberdade ou coas axudas para as mulleres vítimas de violencia de xénero. E non se fixo nada. É lamentable que a Administración, a Xunta, a Vicepresidencia, a Secretaría actúen a defensiva como se isto fose un arma de discusión política, como de unha forma de reactiva ou un posicionamento bastante infantil. Semella que non quixeran asumir un erro, é dicir, hai un problema con isto, o trasladaba a señora Dan, da igual quen este, hai que melloralo, e sin embargo, por moito que se trasladou, non tomaron nota absolutamente de nada, non? Eu considero que non só fan as cousas mal en moitos aspectos, sino que fan oídos sordos cando se despide encarecidamente que muden algo que é relativamente sinxelo de mudar e que é de grande importancia para persoas en situación de vulnerabilidade, como son as vítimas de violencia de xénero. Non facelo é terrible e, ademais, denota unha grande irresponsabilidade. Se se detecta que non se pode cobrar esta axuda todo o ano, ao final houve que tiveron que recoñecelo mesmo por parte da Xunta de Galicia. Por que? Por que non se fai nada? Si se introduce, si hai un problema de incompatibilidade, por que o Partido Popular introduce incompatibilidades con outras axudas? Por que esas seivas, cando estamos falando dun colectivo altamente vulnerable e que ademais ni siquiera supón un orzamento elevadísimo ou un problema económico para a Xunta de Galicia? Nos imos votar favorablemente a esta proposición non de lei, non só pola necesidade de mellora e todo o que acabo de describir, sino porque realmente queremos debatilo co resto de grupos parlamentares, a ver se dunha vez hemos consensuado algo mínimo, porque se non vai aparecer que o único que interesa aquí é o debate partidario, neste caso, pois, a campaña electoral. Por exemplo, que deberíamos debatir sobre o artigo 2 da proposta, penso que se pode revisar o apartado B, o aspecto de cesar a convivencia co agresor, que xa está previamente, que pode ser un pouco a pescada que se traba a cola, seguramente hai que revisarlo. Creo que é un debate importante, porque se a muller non ten capacidade para abandonar o agresor previamente, pode ser un pouco círculo vicioso, habería que pensalo. No apartado C, habería que darlle unha volta ao requisito de permiso de residencia. Falaba a señora Adán moi acertadamente do problema para as mulleres vítimas de trata, e en moitas ocasións o temos debatido
batido, estas mulleres están en situación, digamos, irregular ou non teñen papéis de residencia. De que maneira se podería mellorar iso para que non quedaran excluídas as persoas en situación, unhas persoas en situación tan vulnerable como son mulleres tratadas, ademais en papéis, e mulleres nunha situación, ademais nun contexto de violencia. Y bueno, creemos que habría que revisar también el artículo 3, podríamos aportar ahí, porque creemos que el régimen de incompatibilidades se podría establecer a la posibilidad de fijar un límite máximo de percepción o caso de compatibilizar con otras ayudas, y entendemos también que en la disposición adicional segunda de la propuesta o informe podría ser anual y no bianual, ¿no? Entendemos que igual que se trae a Cámara o informe relativo a cumplimiento o no cumplimiento de las leyes de violencia de género, esto también se podría traer, ¿no? Temos bastante coincidencias con el resto del texto y pensamos que merece ser apoyado para a lo menos poder discutirlo en una ponencia. Y voy rematando como comencé. Puede que las agresiones y las muertes no sean responsabilidad última de un gobierno, pero sí o son trabajar para mudar esta situación. A realidad é que non se está a facer nada disto, por moito que se traigan discursos grandilocuentes e escoitemos pues, múltiples comparecencias nas que se di que se está a traballar moito, a realidad é que a situación está igual ou empeora, falaba no caso da mocidade, que hai recortes en todo o que é sanidade, educación, justicia, que hai moitos problemas tamén en servizos sociais que non estamos a dar unha resposta e que en moitas ocasións se enche a boca aos membros do goberno falando de transversalidade e se esquece que a transversalidade real se fai con políticas no día a día e, polo tanto, habería que mandar grande parte da política deste goberno. Incluso no concreto, xa no que non é transversal, que o caso que ocupa a esta iniciativa, eu penso, e de verdade, traslado esta reflexión aquí, que facer oídos sordos as peticións de mellora, as denuncias de sobre recortes ou as propostas dentro e fora desta Cámara, entendo que é irresponsable e imprudente e, ademais, neste caso, falando de violencia de xénero e de mulleres e de persoas en unha situación de excesiva vulnerabilidade e incluso cruel. Por lo tanto, nos obviamente imos votar a favor desta proposición de lei. Máis nada, moitas gracias. Gracias, señora Solla. Grupo Parlamentario Socialista, señora Acuña.